Esta mañá daba comezo o campamento da movida urbana, todo un clásico do verán en Porto do Son. Máis de 300 nenos e 20 monitores toman parte nesta iniciativa, que se desenvolverá de luns a xoves ata o 16 de agosto. O alcalde deu a benvida aos participantes e lembrou o compromiso do goberno con estas actividades que favorecen a conciliación familiar e laboral. Do 5 ao 16 de agosto pois é unha actividade que é moi boa para conciliar os pais e as nais, porque moitas veces por distintos motivos, por temas laborales, non temos esa conciliación para poder ter aos nenos na casa, pois esta é unha actividade moi enfocada a ese tema. A actuación do Blanco Magín coa banda das Apertas inaugurou o completo programa de actividades que se desenvolverán ao longo de todo o verán, con obradoiros de reciclaxe, rutas de sendeirismo, cine, actividades deportivas ou xornadas de seguridade viaria, entre outras.